Ola, boa tarde. Moitas grazas por estardes aquí. Imos presentar a parte queimada, Stalin e Robespierre. Imos facelo dun xeito un pouco máis desenfadado. O Manolo e eu somos amigos de vello. Coñecémonos desde polo menos hai 22 ou 23 anos. Entón esas cousas teñen que notarse nestes actos. Simplemente quero agradecerlle outra vez a Albiría Cartabón que conte connosco para as súas presentacións. Moitísimas grazas por virdes a pesar do mal tempo. Sempre custa sair da casa en tempos post-pandemia, pois con mal tempo ainda moito máis, así que vos agradezo moitísimo que esteades aquí. Quería empezar recordando un pouco a primeira vez que lín eu a parte queimada, que nin sequera se chamaba parte queimada. Eu creo que nin se chamaba Stalin e Robespierre. Debeu ser no ano 2012-2013, ti saberás mellor cando remataches, que mo deu Manolo para que yo lese. Bueno, moitas veces fagolle iso. Agora os modernos chamanlle lector beta iso, non? É dicir, os lectores que ven os mecanoscritos dos autores moito antes incluso de que eles pensen en publicalos. E recordo que cando lín xa naquel momento, que cambiou, pasado o tempo cambiou, non demasiado, pero sí que algo cambiou. De feito tivo algunha fase intermedia con textos engadidos que ao final non saíron no libro. Recordo xa ter a sensación de que me estaba encontrando con unha cousa moi original, moi distinta do que habitualmente se publicaba en lingua galega e moi distinto do que habitualmente se considera unha novela. De feito, eu recordo que cando levaba 30 ou 40 páxinas dicía, pero este Manolo dime que me mandou unha novela e mandoume un ensayo. Isto non é unha novela, onde está aquí o literario? Recordo que despois, cando terminei o libro, sí que me dei conta de que efectivamente isto non era un ensayo, isto non ten un aparato de citas, non ten unha tese ensayístico académica, realmente é un artefacto literario. O que pasa que está escrito pois aproveitando as marxes da propia denominación de novela ou de narrativa, non? É dicir, xoga un pouquiño con esa idea posmoderna que temos do que ten que ser hoxe unha novela, non? Hai algúns teóricos que chegan a dicir que simplemente é unha novela aquilo que debaixo do título pon novela. Ese é o único límite, a única limitación que podemos poñernos. Yo Manolo xoga con iso un pouquiño neste libro, non? É dicir, xoga a intentar convencer o lector de que para contar unha historia, neste caso a historia da traxedia das revolucións francesa e rusa, pois hai máis xeitos de contala que coa habitual presentación no desenlace en base aos personaxes de ficción, etc. De todas maneiras, coido que ao final desta conversa quizáis isto acabo de decir de que nesta obra non hai presentación no e desenlace e de que non hai personaxes, pois quizáis é unha falacia, non? É dicir, igual chegamos á conclusión de que sí existen. O que pasa que non están colocados na trama da maneira clásica. Eu quería empezar por aí, Manolo. Ti cando pensaches neste libro, pensaches xa cos recursos literarios ou pensaches en realidade en facer un ensayo divulgativo? Como é que nace esta idea? No, bueno, a min este libro saloume moi rápido, hai outros libros que salen máis tal, pero realmente non pensei nada, simplemente saliu así e nada máis. A min o que me parece máis particular desto é que o que ten para min de atractivo é precisamente que é un tema moi difícil de tratar, porque se escolledes un tema para escribir un libro, Stalin é a cousa desagradable, é unha cousa que non falas o menos posible deso, non é unha figura de hostada, é unha figura demonizada. E de Robespierre xa pouco se sabe, porque realmente a Revolución Francesa está prácticamente esquecida, xa sona de algo, mellor de cando un fixo bacharelato, pero moi pouco, e soa pa mal, porque soa tamén ca alusión ao período chamado do terror da Revolución Francesa. Entón, a min o que máis me motivaba era saber que sucedía con estes personaxes, e foi o que tratei un pouco, fun desenvolvendo o libro a través da miña curiosidade de saber, porque a mí o que non me gustan son as figuras demonizadas, porque son unha cousa irracional. Queres saber, bueno, vamos a ver, se este señor era moi malo, por qué? Porque actuou así, non? Nadie é malo a propósito. Que foi o que pasou, non? E entón eso que nesta sociedade resulta moi... é unha sociedade moi maniquea moitas veces, de bons e malos. O que non podemos é presentar a historia como unha historia de bons e malos, porque a realidade non é así, non? Entón parece que se presenta unha película onde hai o bueno e o malo.
Entón, eu tratei de sondear, de profundizar precisamente neso, e foi a curiosidade que me levou, non foi ningún objetivo, nin siquiera literario, vamos. O tono literario moitas veces sale do momento, do teu estado de ánimo nese momento. O mellor se o fago noutra época sale un ensayo dunha forma máis habitual, un ensayo máis estándar, por decirlo así, non? Ti falabas que en efecto tratas dúas figuras que están moi demonizadas, porque Robespierre, ainda que con todos os matices, acaba de identificarse coa guillotina, non? É dicir, o señor que era como moi puro para si mesmo, moi exixente cos demais, acaba pasando todos pola guillotina e ao final tamén el pasa pola guillotina. E no caso de Stalin, bueno, pois culpable prácticamente de centos de miles de asasinatos, de levar a URSS a unha situación de fame, etc. Para un autor, cando se enfrenta con personaxes así tan esquinados, outro día decía Xosé Manuel Pereira na presentación de Reboiras, justamente aquí tamén, que eles o medo que tiñan cando empezaron coa biografía de Reboiras era descubrir que era unha mala persoa, porque seguramente lle xeneraría un distanciamento, unha desafección. E non sei como ti xogaches, ti empezas ao revés, é dicir, partes de dúas figuras que estaban moi criminalizadas e ti veches que chegarte, ainda que o libro non separa moito no seu punto humano, sí que ao final tes que averiguar un pouco a lógica dos seus actos. Sí, son un pouco dúas figuras moi queimadas. Eu creo que neste libro o que me atraeu a min é descubrir moitas curiosidades que normalmente pois nos medios non se din. Por exemplo, porque a historia hai que vela no seu contexto. Por exemplo, falar da guillotina é falar dunha cousa horrible, é dicir, guillotinaban a xente. Xa peor imposible. Pois non é certo. Si hai cousas moito peores que guillotinar. De feito, como digo, unha desas sorpresas que vas descubrindo cando preparas este tema é que a guillotina foi un avance humanista da Revolución Francesa. Porque, por exemplo, o libro, por exemplo, Vixiar e castigar de Foucault, que é un clásico da socioloxía francesa, empeza describindo como na monarquía absoluta francesa a un home que foi acusado de intentar matar o rei, que non lle chegou a facer nada, deulle un rabuñazo con coitelo, ese home foi condenado. Como se condenaba nesa época? É dicir, antes da Revolución Francesa. Pois condenábase, entre outras cousas, botándoche unha especie de alquitrán da época, con torturas que duraban horas, un tema moi largo e escabroso e terrorífico, e acabou con un cabalo tirado de cada extremidade e descuartizado. E é moito máis largo, que agora nin vou entrar en detalles nin quero recordalos. Pero, decir, eran unhas mortes terribles, as mortes que había na época da monarquía. Entón, a guillotina é un sistema de execución limpo. É dicir, chegabas ali, mandabanche retirar aquí isto para que non houbera ningún obstáculo no corte, e o sufrimento, non había sufrimento, porque era instantáneo. Entón, isto casi ahora me decir, joder, que coña. Non, é así realmente, e iso está estudiado e representado. É dicir, a guillotina é un paso humanizador da morte. Claro, eso podemos decir, a pena de morte está mal, bueno, xa, pero eso é outro tema. O que hai que verlo, pois, na historia, non? Non sei que outra cousa iba a concretar a parte do que decías da guillotina, outra parte da pregunta. De Stalin, seguramente, alguna cousa querías matizar. Sí, bueno, hai moitísimas cousas, claro, é que eu descubrín que, claro, viña recordando antes cando estaba preparando esta presentación, que outro día vi, non sei se foi en YouTube ou era collido a televisión, que tamén está no centro do motivo deste libro, é unha entrevista con Yolanda Díaz, non? Unha entrevista por calquera tema, pero inmediatamente o periodista dinlle, usted é comunista, non? Do usted comunismo, tal, non? Entón, Yolanda xa o ten preparado porque yo ven preguntar casi todos os días, o sea, xa ten a resposta matizada, non? Entón, dille, bueno, meu pai estivo na cárcel, o que podo decir dos comunistas españoles é que foron os que máis loitaron pola democracia. Punto, contestado, cerrado. Entón, iso é unha das motivacións deste libro. Que fai cando, por exemplo, alguén fala da morte de campesiños en Colombia, dunhas atrocidades que suceden en Sudán, que normalmente fan países
pois imperialistas ou países de dereitas, inmediatamente, se hai alguén de dereitas ali bueno, calquera periodista ou calquera tal, o que subyace debaixo deso, que poden decir, como neste caso Yolanda Díaz, é, pero o comunismo peor. Entón, que sucede? Que o comunismo, centrado emblemáticamente na figura de Stalin é como o pecado original. E podes dicir, bueno, pero eu non son comunista, a min eso non é un problema. Pero resulta que eso estendeuse durante anos como unha mancha de aceite sobre todo o campo progresista. Ainda que un seña do PSOE, vote PSOE, o comunismo lle quede a moita distancia, tamén vai ser incluído aí. É dicir, os crímenes, o horror de Stalin, o horror das mortes dos procesos de Moscú e tal. Iso, expreso ou non, igual que yo poñen a Yolanda Díaz, poñen sempre o está a punto de soltar, porque mira que ti non fales que vos tedes moito máis detrás, non? Que fai unha persona, xa digo, non necesariamente comunista, senón progresista, simplemente ante eso? Pois escorrer o bulto, escapa como pode, como fixo Yolanda Díaz, eu escapo, digo, bueno, tal, pero non é contestar a pregunta, é dicir, a pregunta queda aí, é como o que cada outorga, resulta que socialmente o que acaba resultando deso é que o discurso da dereita sobre eso que está implantado e o que non está cuestionado. Por que? Porque o campo, digamos, progresista escóndese diante deso. Bueno, podes dicir, bueno, pasou así, pois pasou e xa está, e hai que apandar con eso. Pero eu tiña precisamente esa curiosidade, pero que é o que pasou? Porque resulta que, como decía ao principio, non podes creer que as persoas son demoníacas. Hai outro demo, que é Hitler, claro, e aquí presentan como dous demos que se necesitan o outro como simétricos ou casi como se fosen o mesmo, non? E entón así é como se presenta, pero eso presentase sempre en todo, periódicos, pode dicir, eso na televisión, pero nun sitio máis reflexivo, non, exactamente igual, non? Entón, o esquema que temos en riba é, hai regímenes autoritarios, policiais, represivos, que son nazismo e comunismo. Prácticamente quedan igualados Hitler, Stalin, e depois estamos os demócratas, as democracias liberais, parlamentarias, etc. etc. Entón, ese é tamén un dos motivos que me levou a ver o libro, é dicir, aínda que é certo que hai parecidos entre o nazismo e a época de Stalin, por exemplo, a actuación da policía, todas as policías se parecen un pouco, non? Iso son, na policía non está para ser amable. Entón é certo que ao mellor en certos aspectos represivos podemos comparar certos aspectos do nazismo e do período stalinista, pero despois por o demais son completamente distintos. Eu cando estaba estudiando isto ves que quen realmente se parece é a Revolución Francesa, o antecedente da Revolución Rusa clarísimo é a Revolución Francesa, e teñen o seu período de terror, pasan polo mesmo asedio, responden dunha maneira parecida, eses asedios seguímonos vendo, é dicir, hoxe sigue habendo países que están sometidos a un estado de... Solo que a resposta é diferente gracias a que temos un nivel de vida superior en xeral, e non chegamos a estes extremos, porque outra das cousas que se descubre aquí, o que descubrín eu, como di Hannah Arendt, que non é precisamente unha izquierdista, pero é moi respetada no campo da certa socioloxía, discípula de Heidegger, di que a violencia de onde nace é do estómago. É dicir, non é o demo, non é a maldade intrínseca do ser humano, nace do estómago. As masas máis desfavorecidas acaban sendo máis agresivas porque non teñen outra maneira. É dicir, as persoas que ven que non teñen que darlle de comer a súa familia en momentos que non son os de hoxe, xa digo, hai diferencias grandes, que están en situacións que non saben por onde salir, por onde manter a súa prole, etc., políticamente responden con máis violencia contra quen os está oprimindo. Entón, Hannah Arendt digo moi claro, a violencia nace do estómago. E hai outra cousa tamén que vi no libro que é de George Kennan. George Kennan é o ideólogo da Guerra Fría, un personaxe interesantísimo que foi embaixador en Moscú e foi o primeiro que teorizou o que había que facer con Rusia, ca URSS naquel momento. Ten o seu famoso telegrama longo que mandou ao goberno, que está disponible en internet, e a primeira teoría que hai, que establece el, porque era un home moi capaz, sobre o que se hai que facer con URSS, con Rusia, non?
E o que di é que calquera persona pode acabar sendo un autoritario ou unha persona, un criminal. E os estados pasa de igual, di, iso é directamente proporcional ao nivel de inseguridade. É dicir, cando ti sintes unhas necesidades grandes e te sintes inseguro, ti eres máis duro e reprimes máis. A lei, por poñer un exemplo en miniatura, se queredes, respecto a isto, a lei Mordaza hai agora porque houve unhas protestas hai uns anos. É dicir, canta máis inseguridade mostra o Estado, máis duro se pon. Cando un Estado mostra moita dureza, non está mostrando forza, está mostrando debilidade, está mostrando inquietude, non? E iso teorizo moi ben George Kennan. E o curioso é que hoxe, ese home que, como digo, foi o teórico da Guerra Fría, hoxe, cando lees un artigo en ABC, no Mundo, incluso no País, os articulistas e editorialistas e todo, van moitísimo máis alá de George Kennan. É dicir, George Kennan hoxe casi parecería un tipo sospeitoso de simpatizar con Rusia, vamos. E curiosamente este libro que trata de historia está, por desgracia, parece que a veces volvemos a unha época sombría e volven a estar os mesmos tabús, as mesmas demonizacións. Hoxe vemos que a Rusia está rodeando outra vez de bases e de misiles nucleares por todos lados, culpabilizados de todo, cada vez que moven un dedo Putin é outro home demonizado, co cal chama sorpresa, porque, bueno, a Stalin podes atribuir unhos crimes, unhas cousas que efectivamente houve, pero de Putin xa tal, entón pouco poñen os chinos, é dicir, que aquí en calquera momento aplican unha interpretación, claro, o que se trata desde unha postura intelectual ou desde un libro é quitar todas esas capas de pura propaganda, moitas veces, e de falsedades, e tratar de ver o que hai de realidade, de relativizalo, e sobre todo de contextualizalo, e sobre todo de entendelo, non? Que é o fundamental do libro este, o que intentei, non? Eu dicía ao principio que o libro non propuña ningunha hipótese de traballo, pero sí que parte dunha pregunta, non? Que ademais ten relación coa imaxe das primeiras páxinas de Saturno devorando os seus fillos, que é unha imaxe mitolóxica, que ademais aparece en varios cadros, que é a revolución devorando os seus propios fillos. É dicir, tanto na Revolución Francesa como na Revolución Rusa, o que encontramos é que son os propios promotores desa revolución os que acaban matando os seus compañeiros, non? Despois supoño que esa pregunta era unha que tiñas antes de facer o libro, non sei se despois de acabar o libro tes unha resposta para explicar un pouquiño como sucedeu iso en ambos períodos históricos. Sí, máis ou menos. Unha das características que diferencian claramente o nazismo da Revolución Rusa e Francesa ou do franquismo é que as dereitas non reprimen os seus. As dereitas, o caso de represión, por exemplo, con Franco de personaxes de dereitas son escasos e son moito máis blandas que as que suceden. E o nazismo, aínda que ten a noite esa dos coitelos largos, a execución de membros das SA, que é un caso un pouco particular, pero en xeral o nazismo non reprime nazis. O nazismo reprime a todo o mundo, pero non a los nazis. Vamos, os nazis non lles toca, iso é evidente, non? En cambio, tanto a Revolución Francesa como a Revolución Rusa obviamente enfrentanse ao enemigo, eso é comprensible, tes un enemigo e unha guerra, enfrentaste a él, pero a represión máis chamativa, non a de maior tamaño, lóxicamente, pero a máis chamativa, ya que tamén, como diste, me motivou a escribir o libro, é a que se fai contra os propios camaradas. Entón, eso é moi chamativo, podes dicir, joder, pois eso é peor aínda que outro, claro, eso, a valoración pode facer a que queiras, pero neso son moi diferentes do franquismo ou do nazismo. Non hai, porque aquí a Dioniso Redruejo, bueno, a Dioniso Redruejo sancionar, non sei que, pero bueno, non tal. En cambio, un gran escritor como Isaac Babel, pois fusilaron, o sea, que en Rusia, claro, que era un magnífico escritor, por certo. É dicir, que esa é unha gran diferencia. Eu creo que aí a explicación que eu encontro, unha delas, porque hai varias, os fenómenos son máis complexos, é que os defensores da tradición, un régimen conservador, pois basease no que xa hai, é un defensor do status quo, do que xa hai. Que é o que hai que facer? Pois nada, hai que facer o que xa vimos facendo, que se fai por tradición, siguen mandando os mesmos, e a sociedade que queremos é a que xa hai. Entón, eso non xenera discusión. Que vas a discutir?
para que van a discutir as dereitas? O único, pois se un fai un negocio e outro se lle mete polo medio antes que a él, pero o que queren facer os negocios da mesma maneira, defenden o mesmo modelo de familia, o mesmo modelo de sociedade, e que todo siga como está. Iso é a visión conservadora, tradicional da realidade. Un revolucionario que pretende cambiálo todo, por decirlo así en esquema. Pero se queres cambiar todo, que é o que queres poñer? Que futuro queres? Aí un campo totalmente aberto. Entón, se ti buscas unha utopía, resulta que un pode ter unha utopía, outro pode ter outra, outro pode ter outra. Entón, por eso a esquerda sempre está dividida, porque hai 1000 maneiras de imaginar o futuro. O da tradición é a que hai. Ciñeste o que xa hai. Fora. O que imagina o futuro, aquí cada un de nós podemos ter unha idea diferente do que nos gustaría. E entón podemos discutir e podemos enfrentarnos. E claro, se ademais estás en medio sitiado como foron a Revolución Francesa, hai que recordar que os exércitos de Prusia, de Austria, de Inglaterra, de Córcega, de España, estaban a 40 kilómetros de París, no 1793, que é o punto culminante da Revolución Francesa, a 40 kilómetros de París. Os tipos estaban así, asustados. O Hitler tiña a golpe de cañón, bueno, Hitler non, ele non estaba ali, pero os nazis tiñan a golpe de cañón as torres do Kremlin. Todo o equipo como diremos hoxe, o equipo, os dirixentes bolcheviques ou os xerarcas ou o que se queira, estaban completamente asustados, estaban pensando, abandonamos Moscú, a discusión era abandonamos, estaban completamente asustados, é dicir, nunha situación de pánico absoluto, pánico en todos os aspectos. As divisións internas, calquera división interna, claro, tanto Rusia como Francia, sobre todo Rusia bajo a URSS porque foi máis largo, viviron en situación de persecución e de pánico décadas. Entón, nesas situacións, como explican aquí varios autores, eu recollo, calquera disidencia, calquera oposición, que supón? Pois, como din eles, unha guerra civil. É dicir, se nós nos dividimos ante un quere o futuro por ali e outro quere por aquí, pois eso provoca unha guerra civil. Unha guerra civil cando tes o enemigo ás portas. É dicir, calquera división significa un suicidio, significa acabar con todo. E significa, ademais, que os que van a entrar van a acabar contigo, é dicir, ali non vai quedar nadie. Pois dizer, é unha exageración. Non, os que entren, todos os que fixeron, participaron, foron cómplices da revolución, van a ser pasados polas armas. Por que digo eso con seguridade? Pois porque vimos, por exemplo, en 1871 que a Comuna de París. A Comuna de París, que foi unha revolta protosocialista ou presocialista, acabou perdendo, porque todos os países, non só o goberno conservador francés, senón os prusianos, sobre todo, que acudiron na súa axuda, aí xa non eran tan patriotas, e valía calquera con un tal de aplasar. Un inciso, solo meses despois de derrotar o exército francés. Claro, pois acudiron ali e foron todos xuntos a todos os ciudadanos de París que participaran na comuna, ou tiñan marcas de armas, ou tiñan tal, foron todos fusilados. Foron, aínda non se sabe exactamente, pero nun mínimo de 5.000 personas que fusilaron nas rúas de París, pum, pum, pum. O París que coñecemos hoxe é o resultado da comuna, en boa medida. Por que? Porque ali había un bello París, un París medieval, non? Cas ruelas, calexóns, e ali era fácil facer barricadas e tal. Aí foi cando se decidiu o barón Haussmann planificar o novo París con trazado napoleónico, con outras razóns que hai menos. As cousas que ocurren ten varias causas, non só unha, pero eso é unha delas, non? Rúas amplias, os bulevares, cruzados, facilmente te podes situar onde estás, e para colocar os cañóns ben, e se vienen as masas de frente, cun cañonazo matas a 200, non? Eso, entre outros motivos, outro motivo que aluden é o saneamento, que aquel París medieval había que sanealo, pois eso tamén, pero un dos motivos foi a experiencia da comuna, non queremos máis rúas onde se pode facer igual. O que íbamos, que a todos aqueles eliminaronos, é dicir, e esa, ainda que seña saímos de tema, é a discusión ainda que hai hoxe na oposición venezolana, pero bueno, xa salís un pouco de tema. Na oposición, digo, na oposición. A de fusilar a 5.000 nas rúas de Caracas. No, a postura da oposición de Venezuela, que están divididos, é unhos os moderados da oposición, din, presentémonos as eleccións,
como nunha democracia normal. Entón o goberno quedará na oposición, nas próximas xa se verá e cada un se arregle. Ya dos outros, que son os duros, os de Guaidó, e os americanos, que pensan que se estes perden as eleccións van seguir estando aí na oposición dando guerra, e dentro de 4 anos, se nós non os facemos ben, poden ganar. Entón a solución cal é? Pois a de Pinochet, a de Franco. Quedan 2 xeracións que non van mover un dedo, é dicir, acabar con eles, é dicir, un escarmento absoluto. E iso está aí. Que pasa? Que hoxe vivimos con os medios de vida mellores, máis elevados, e as situacións non chegan ao extremo. Hai que entender que, o que decía antes, que a miseria é a que extrema a violencia, non? Entón, hoxe, felizmente, cando, aínda que esteñas en crisis, tes comida ou podes solucionar a tua vida, aínda que suba a luz, vas trampeando, hai axudas, hai o risga, hai unha serie de cousas, pois o risga é moi importante para evitar todas as tendencias extremas da sociedade. A xente que non ten nada, pois eso, como os dixo a historia, non ten nada que perder e vai dun extremo ou do outro a calquera lado. Hoxe o nivel de vida, pois amortigua todo eso. Pero é que ademais ten moita actualidade, non polo que hai, pero polos avisos que vemos, non? Se nos sube moito a luz, se, como ves a xente ainda preguntaban, se nos quedamos, se non sei que, se de repente non temos electricidade, ou non temos tal, pois se en determinadas condicións os seres humanos volveríamos a matarnos como bestias. Probablemente ahora non serían os revolucionarios, serían os outros os que se poñerían a tal. Bueno, en fin, pasaría de todo, calquera barbaridade. É dicir, eso só tens que apretar o suficiente a xente. Seguimos tendo a mesma naturaleza que hai varios miles de anos, non? Entón, o que cambia son as condicións de vida, que felizmente amortiguan a violencia, claro. Ti falabas de que este é un libro baseado en fontes históricas, pero tamén literarias. Falabas do paralelismo que existen entre as dúas revolucións. Non sei se tamén a nivel literario tamén encontraches ese paralelismo, é dicir, que os escritores que se dedicaron aos dous períodos históricos pois lle deron importancia ou subliñaron aspectos comuns. É dicir, se os escritores rusos que contaron o 17 se parecían un pouco aos franceses que contaron o 89. Hai partes de... É difícil contar as revolucións porque suceden tantas cousas e teñen tantos personaxes, por decirlo así, que é difícil facer boa literatura con eso, non? Eu aquí tomei 2 referencias, entre outras. Unha foi un libro que se chama o 93 de Víctor Hugo, e ten unha que toca ese ano, o ano crucial da Revolución Francesa, cando se decanta, que é un libro que está tocado, pues, como era Víctor Hugo, polo espírito romántico. Un libro moi interesante, moi bon. Víctor Hugo era un gran escritor romántico, pero bueno, está ben. En cambio aquí, para a parte do stalinismo, tomei a Arthur Koestler, que ten ese título que a mí sempre me gustou moito, ese libro se chama Do cero ao infinito. Arthur Koestler era un tipo que foi comunista, despois desencantouse. Durante a guerra estivo en España e foi detido polos franquistas. Sin embargo, nos anos 40, Do cero ao infinito publicouse en España libremente. Iso dá unha idea de tal. Pero a min ese libro pareceume moi ilustrativo e conta moi ben porque el ten a suficiente calidad literaria e a suficiente honestidade para expresar o que, según el, pensaba cada bando no momento represivo do stalinismo. E ele estaba ali, ademais, o sea, ele coñecía eso de primeira man, é casi como unha fonte. Hoxe empezan a aparecer os arquivos, non? Empezan a verse, por exemplo, detalles como no ano 30 as discusións no Comité Central, na máxima dirección do Partido Comunista, admiten bromas. Eses textos están transcritos porque les guardaron todo. O propio Stalin fai bromas cos outros, fan tal. Esos son os anos 30. Que pasou? Que no ano 37, cando se dan os procesos de Moscú, as discusións son a vida e morte. Dalí o que perde sale fusilado. Que pasou en medio? O sea, eses tipos non eran tan demoníacos no 30, pero si despois no 37. Pois pasou algo moi claro, que no 33 ganou os nazis. E no 37 xa se sabía todo o mundo o que querían facer. Entón a tensión é tan enorme, empezan a estar tan asustados que, claro, calquera diferencia, como decíamos antes, volvese de extrema gravedade. Entón aquilo acaba sendo terrible, vamos.
porque evidentemente o stalinismo entra nunha fase casi paranoica, é dicir, porque como dice a frase, que eu seña paranoico non quer dicir que non me persigan. Efectivamente estaba nunha situación moi dura, pero a resposta chega a veces a niveles de delirio, non? De xa estás tan aterrorizado que xa matas a ese, a outro por sospeitoso, o que está detrás, a su amigo e a su primo, por si acaso. Entón aquilo xa é o terror, claro. Despois hai outra cousa que me interesou moito no libro. Cando se fala do stalinismo parece que é un réximen poderoso, represivo e omnipotente, que ten todo dominado e controlado, e todo o que se mova vai contra el. Efectivamente era represivo, pero a sociedade rusa, que eso poucas veces se di da época, era un caos. É dicir, a revolución foi un terremoto que quixo e intentou, é unha utopía enorme, que trata de cambiar todas as bases da sociedade. E entón hai que ver que os líderes, por moi autoritarios que fosen, tiñan que mandar unha orden a varios mil, porque é un país enorme, nunca se pode perder de vista a extensión da URSS para entender esa sociedade. A xeografía é fundamental para entender a política. Entón, cando mandan unha orden a unha rexión que está a 3.000 kilómetros, que non había os medios técnicos nin que hai hoxe, que iban a cabalo, que pasaba por 20 maus, a orden chegaba cambiada porque pasara por 3 comisarios, polo gobernador de non sei onde, e xa o tipo que recibía, xa recibía unha orden distinta, que interpretaba como lle daba a gana. Eso provocaba unha angustia absoluta nos dirixentes soviéticos, é dicir, eles tiñan a sensación, é así literal, de que non controlaban nada, de que non controlaban o país. Polo país andaban miles, millóns de personas vagando dun sitio a outro. Todo estaba en construción, non sabían como xestionar a economía, porque Marx criticou o capitalismo, pero non deu ninguna instrucción de como xestionar o socialismo. Eles eran xente que loitaran na guerra, cos blancos, pero estaban completamente desbordados. Entón hai que entender que é unha sociedade, sí, policial, que reprime, pero que ao mesmo tempo non é capaz de controlar o país, e que está completamente desbordada, angustiada e desesperada porque aquilo non se lle vai das maus. A parte xa do enemigo, o propio país é incontrolable, é unha experiencia entre a utopía e o apocalipsis, vamos, son millóns de personas, non? Hai que ter en conta que solo entre o ano 20 e 23, que é a guerra cos blancos, aí xa os endureceron, os bolcheviques, que xa os puxeron, se eran xente idealista, pois deixou de ser idealista. Morreron 9 millóns de personas. Tiñan un frente, foron atacados non só polos generais zaristas, senón por todas as potencias a entente, os xaponeses, os ingleses, os alemáns, os austríacos, e os norteamericanos, que eso foi outra cosa que sorprendeu, xa estaban ali, ainda que Estados Unidos nese momento, nos anos 20, outra cousa, non ten que ver coa Segunda Guerra Mundial, pero xa hai avións e soldados norteamericanos atacando os bolcheviques no ano 20. Ese é un dato deses curiosos que me chamou a atención, é dicir, xa están completamente rodeados, claro, as guerras son unha salvaxada, é dicir, o que fai Trotsky, que pois é terrible, o que fan os de Mayo, o que fan todos, polos dous bandos, claro, as guerras non se fan con ideas de solidaridade, fanse a morte. Eu na última edición do libro, xa cando efectivamente xa queríamos publicalo e que saíse, recordei que falabas da película Queimado polo Sol. Entón fui a buscar a Filmin e vin que, a parte da original, hai dúas partes máis, hai a segunda parte e a terceira parte. E coincidiu que vin a segunda e a terceira parte un pouquiño despois do libro. No libro ti falas de que a pesar de todos os excesos da Revolución Rusa, a pesar de todos os erros dramáticos a nivel de vidas do stalinismo, moitos presos do Gulag, cando na Segunda Guerra Mundial os chamaron para ir defender a Rusia e a URSS, fixérono, non? En esa película, non sei se a vistes a segunda e a terceira parte, dá un xiro monumental, porque están un pouco distribuídas, agora pode ser. A primeira parte acaba de unha maneira que efectivamente, bueno, pues el acaba sendo reprimido, no? O protagonista principal, que é un antigo revolucionario, acaba sendo reprimido polo stalinismo, pero na segunda parte convértese nun herói de guerra, porque van a buscar o Gulag para que comande unha tropa e el, bueno, acaba facéndose, bueno, pues casi o máis brillante xeneral, non? E ti falas incluso de casos reais que houve, non? É dicir, creo que eran 2 irmáns que estaban presos no Gulag, que foran moi maltratados polo stalinismo,
mais que na Segunda Guerra Mundial son chamados, non? E falas de outro detalle moi interesante que complementario a este, dos obreiros norteamericanos que nos anos 30 emigran a URSS, porque era como unha especie era a terra prometida, claro. É dicir que, a pesar de todos os excesos, esa idea utópica do comunismo, pues tiña, diríamos así, un poder cool, ¿no? como para atraer esas cousas. É que hoxe vemos o fracaso do comunismo, vivímoslo hai xa uns anos e a xente nova xa non sabe nin o que é iso. Pero naquel momento era o futuro, é dicir, había unha mentalidade determinista que para unha persona progresista, ainda que non lle gustase, había xente, por exemplo, pois que hoxe chamaríamos centrista en toda Europa, máis ou menos burguesa, sin embargo admitía que o comunismo era o futuro. É dicir, había unha idea absolutamente determinista. Decía, bueno, eso é inexorable. Eso é unha utopía, pero eso vai pasar. Ainda que a mí non me guste, eso é para él irremediable. É dicir, ainda non sendo favorable, pensábase que eso iba a ser así, porque hacia aí se encamiñaba irremediablemente a humanidade. Entón, eso creías, iban personas de todo o mundo a Rusia a ver aquela experiencia. Aquilo era unha experiencia onde o ser humano iba a ser por fin tratado como personas con tal e non explotado, non reprimido, non esclavizado. Entón, ese ideal era fortísimo, tan forte que incluso os que caían baixo a represión seguían crendo neso, dicían, bueno, aquí hai unha serie de circunstancias que me reprimiron, pero ese ideal sigue sendo válido, é dicir, o mundo vai hacia aí. Entón, ese caso da xente que saliu do Gulag e loitou heroicamente contra os nazis non é de dous, nin de tres, é de miles, é dicir, de dúcias de miles, é dicir, eles seguían sendo comunistas, declaraban, pero sin ningún xénero de dúbida, non tiñan ninguna dúbida sobre eso, é dicir, eso era o destino da humanidade, xa está. Claro, ese determinismo xe parecenos un pouco inxenuo, moitas cousas, porque claro, nos é moi fácil falar cando xa viches a película completa, claro, xa nos falamos, por eso sempre se di, os autores cando escriben din, é moi difícil escribir un libro que dure moitos anos, porque os lectores do futuro xa saben todo, claro, xa ven os teus fallos e as tuas, hoxe pode parecer hasta ridículo, non? Pero naquele momento eso eran todos, e por eso eso saliu un libro que se publicou aquí, eu cito, non me acordo como se chama, un tomo así foron varias decenas de miles de obreiros norteamericanos que polo crack do 29, a crisis que sufriu a gran recesión dos Estados Unidos e aquí tamén chegou, pois que foron a traballar, a buscar traballo, porque na URSS non había paro. Depois ali algúns tamén sufriron o seu por unha cuestión, porque por moito que houbera crisis, Rusia non deixaba de ser un país subdesenvolvido completamente e atrasado, mentres que os Estados Unidos xa desde o primeiro momento eran un país moito máis preparado. Que outra das diferencias que se ve aquí, que tamén hai que ver, cando se compara Rusia con Estados Unidos, hai que ter en conta unha cuestión fundamental. Rusia é unha sociedade moi antigua, cunhas tradicións, cun campesiñado, cunhos campesiños pobres, outros campesiños, os mujeres famosos un pouco máis cunhas certas propiedades, co que fora a nobleza, coa lembranza dos servos, é dicir, é unha sociedade cunha gran tradición. Os Estados Unidos que teñen? Nada, é dicir, traballan sobre terra virxen, como din eles. É dicir, cando se independizan de Inglaterra, e xa antes, eles están en terra virxen. E é o que recolle Hannah Arendt, que di que, claro, en Estados Unidos era certo que había pobres, pero non había miserables, como había en Francia, e iso, decíamos antes, que provocou máis violencia na revolución. En cambio, os que fan a revolución americana, ainda que outros non lle chaman revolución, falan simplemente da independencia dos Estados Unidos, os que eran líderes, nadie os matou. Seguiron sendo líderes e morreron de vellos. E di, por que? Porque ali era un país moito máis rico, había moita menos miseria, etc. Todo iso está ben, explico a Hannah Arendt, explico así, parece lógico. Obviamente, o que esquece unha cousa, que había negros, e había indios e deixou de habelos. 20 millóns de indios, que quedaron en 500.000. Pero eso considerase terra virxen, como eran tal, eses pasaron por alto. E os negros estaban traballando para eles sin dereitos. Entón,
a democracia americana, que é moito máis humanista, se se quere, do que foron a Revolución Americana, que a francesa non chegou a ter esas atrocidades, era tamén por esa razón, porque había algo por debaixo da manta. Entón, hai outra cousa que digo aquí, cando os pais fundadores ven as atrocidades que hai en Francia, asustaránse. Non se asustan, porque eles sabían o que estaban facendo cos indios, eles sabían perfectamente. É dicir, unha sociedade humanista entre os blancos, democrática entre os blancos, pero claro, teñen os outros que son os esclavos e teñen os que están matando, e unha colonización e eliminar a toda esa xente faise como se fai, é dicir, a sangre e fuego. Entón, obviamente, eles sabían o que era a violencia, pero articularon un sistema que hasta aí están hoxe, disimulando, dicindo, bueno, tal. E aquí poño outro dato, que ainda en tempos recentes, relativamente, pero entre 1886, creo recordar, e 1968, ainda lincharon a 4.500 negros. O sea, copillabas por ali e colgábalo dun árbol, e adiós, son esa canción famosa de que son eses frutos que cuelgan de los árboles. Strange fruit. Claro, a famosa canción. Entón, eso fixeron. E que pasaba? Que ese era un terreno alegal. Entón, colgabas a un negro e non te condenaban porque eso non estaba contemplado por a lei. Nin para ben, nin para mal. E iso, claro, de feito, eso, cando lees unha novela, certas novelas americanas, os negros vivían aterrorizados, sabían que en determinado momento iban por un camiño, traballaban no campo, porque, ainda que non o parece, Estados Unidos é un país basicamente campesiño. Iban por ali, sabía que de repente aparecían uns tipos, collíente, e acababas colgado. Todos os negros, hasta ahora, hasta hai unhas décadas, pasaban a súa vida completamente asustados, xa non eran esclavos, pero estaban completamente... vivían no puro terror, non? É dicir, eu creo que esas diferencias de sociedade, que os Estados Unidos son unha sociedade moito máis rica, máis nova, con outras bases, salvo esa dos indios e dos negros, pois explica moito, non? En cambio, claro, a masa de campesiños rusos metida na revolución, aquelo provoca uns estalidos e unhas contradicións enormes e terribles, claro, porque, entre outras cousas, os campesiños, cando había unha crisis, non daban o grao, e as ciudades onde había os obreiros, que era unha minoría, quedaban sin pan. E as medidas que se toman son aquí por forza. E entón a represión que hai do campesiñado tamén é moi potente, a colectivización. Por que? Porque se fai moi rápido, faise moi rápido por unha necesidade de dar de comer. Os campesiños actúan como actuaban históricamente, como actúa un empresario. Se sube o produto, se está máis demandado, sube o precio ou gardo, se baixa. Entón, actuaban igual, claro, a revolución acaba con eso pola forza. Entón a represión é terrible. Era a polémica que en Bukharin, que acaba sendo fusilado, Bukharin está de acordo, e fagamos isto máis despacio, por vías máis humanas, e diñe, non podemos facelo máis despacio porque senón os obreiros das fábricas morren de fame. E entón, a lo bestia. E claro, é o que decimos, unha utopía acaba convertida nunha traxedia. Hai que explicar un pouco a veces porque eu teño o que é unha traxedia, non? O que é históricamente unha traxedia frente ao drama. O drama é un asunto, por decirlo así, que sale mal, non? Pero digamos que se entende que é evitable. Unha situación dramática pudo ser correxida, pudo ser, os seus protagonistas puderon actuar de outra forma, pudo ter outra saída. A traxedia no sentido clásico é algo que non pudo ter outra saída, é dicir, ten como unha especie de determinismo que operan tales contradicións que acaban conducindo a un final terrible sin outro remedio. Esas son as traxedias gregas. Por eso digo que tanto a Revolución Francesa como a rusa teñen ese aspecto de traxedia, que viven unhas contradicións tan poderosas que acaban mal en moitos sentidos. Teñen aspectos positivos, por suposto, pero nese sentido do terror non deron escapado de aí, non foron capaces de resolvelo, ainda que eran moi conscientes do que pasaba, pero acabou tráxicamente, claro. Bueno, acabou, hai moitos máis elementos, claro, estou falando nese aspecto, non? Ti agora falabas da traxedia, do inevitable do final da Revolución Rusa, pero se nos poñemos, por exemplo, en 1965,
se alguén de repente está nese ano, vería que a URSS compite de tú a tú cos Estados Unidos, conseguira, por exemplo, a nivel de carreira espacial máis avances, sábese que a nivel de informática, por exemplo, estaba máis avanzada a computación rusa que a estadounidense. Bueno, había unha serie de elementos que non fan prácticamente imposible que non no 91 todo iso se veña abaixo. Cal foi a razón? Porque xa se superaran todas esas contradiccións, se superara ese período de terror, xa non se mataba a xente no Gulag no ano 65, ni no ano 75, ni no ano 85. Que sucede para que, a pesar de que, por así decirlo, estaba a favor do vento da historia, o comunismo, a pesar de todos eses avances, a pesar de que despois da Segunda Guerra Mundial se ha reforzado a URSS, todo se ven abaixo nos anos 80-90? Bueno, ese é outro tema, ese é un gran tema, pero eu non o tratei no libro. Algo sí que o tratas. Pero moi pouco. En relación de Rusia aos seus satélites. Sí, pero bueno, é un tema dunha complexidade moi grande que habería que entrar por outro lado, non? Home, hai cousas que hai que decir porque por contextualizalas. Fálase, por exemplo, que a Unión Soviética era un imperio, como os Estados Unidos eran imperios, tal. Pero hai unha diferencia, que eso sí que é moi chamativo. É dicir, México nunca tivo o nivel de vida de Estados Unidos, ou Guatemala. En cambio, en Polonia ou na República Checa comíase máis carne do que se comía en Rusia. Tiñan un nivel de vida máis alto, moitos tiñan máis electrodomésticos, tiñan unha situación cultural e unha estabilidade social mellor. Quero dicir que nese sentido non é exactamente, aínda que había un control político sobre os países do leste, o que lle chamaban os rusos e os países satélites, que se decía nos 60. Había un control político, é dicir, había unha soberanía limitada. É dicir, Polonia non podía decidir agora me alío con este ou fago, porque os rusos interviñeron, como interviron en Hungría, etcétera, ou en Praga, etcétera. Había unha soberanía política limitada. Non un goberno dun país do leste non podía facer o que daba gana. De forma parecida, como aquí agora tampouco se pode facer, porque non poder facer nada que contradiga a OTAN. A OTAN manda aquí, punto, máis que a Unión Europea, pero bueno, eso non se pode dicir, porque non está no canon. Pero bueno, outra cousa é o colonialismo, o imperialismo, que ten un sentido económico. É dicir, o que decíamos, eses países non vivían peor que os rusos, os polacos non vivían en moitos aspectos, os checos vivían mellor que os rusos, en moitos parámetros de nivel de vida. Cousa que non pasa con Latinoamérica respecto de Estados Unidos. É dicir, non había unha explotación económica. O que había era un control político ou represión política en determinadas circunstancias. Pero non sacaban dividendos económicos. Iso é unha diferencia moi significativa, non? Ainda que a nivel de vida, se queres libertad, se queres facer unhas cousas ou publicar os libros que che pareza, estaban controlados, obviamente, claro. E xa para rematar, antes de darvos a vos paso que fagades vosas preguntas e reflexións, a Revolución Francesa segue entre nós, é dicir, o lema de liberdade, fraternidade e igualdade sigue estando vixente, é dicir, sigue sendo o lema de Francia, aparece a tricolor, a pesar de que a propia Revolución cae primeiro a través do Imperio Napoleónico, despois a propia Comuna é unha especie como de revolta dentro da propia Revolución, etc. Pero vemos que sigue vixente. Quizás ainda é cedo, como dicía que el chinés, ainda é cedo para avaliar o resultado final da Revolución Rusa, pero pensas que ainda... A francesa. O chinés falaba da francesa, había un dirixente chinés que parece por un erro de traducción, que lle preguntaron por algunha cousa recente, preguntaronlle polo maio dos... Creo que a anécdota era que unha alegación estranxeira chega a Pequín, preguntanlle un dirixente chinés pola Revolución Francesa, pero ele entende pola Revolución de Maio do 68. Entón naquel momento, debía ser os anos 70, ainda é cedo para facer unha valoración. Pero pasou a lenda urbana de que o chinés sí que sabía entendera ben e que consideraba que 300 anos ainda eran poucos para valorar a Revolución Francesa. Seguindo con esa anécdota, pregúntoche, ainda é cedo para avaliar que a Revolución Rusa está amortizada, ou quizáis, por exemplo, a evolución que tivo o comunismo en China nos dá unha sensación de que no futuro podemos seguir falando de comunismo? Bueno, eso sí que non falo no libro, nada. Bueno, pero aquí contanos algo que non veña no libro tamén. Bueno, hai moitas cousas que agora
En teoría, a estas alturas nadie debía estar falando de comunismo porque xa pasou. Sin embargo, sobre todo por parte da dereita, está falando, como empezábamos con aquela anécdota de Yolanda Díaz, sacan o comunismo todos os días. Ayuso fai un lema electoral que deba comunismo. Que en Madrid se vaya al comunismo, é unha cousa alucinante, pero bueno. A min hai outra cousa, unha anécdota que quería contar, que aquí falase das tumbas de Saint-Denis, que eran onde estaban enterrados os reis franceses de varios séculos, e cando a revolución entran ali e levantan todo e esparexen os restos por todas partes, e aquí como se quixera cambiar a historia, non? E unha vez mirando eso en internet, cando estaba facendo o libro, vin que había moita polémica en internet ainda sobre ese tema. Ahora, cousas de ahora, digo, joder, ainda siguen polemizando sobre as tumbas de Saint-Denis, pois manda truco cos tipos. É dicir que, bueno, o que pregúntase sobre a Revolución Rusa da China eu creo que son... Pero bueno, son cousas xa da actualidade, cada un terá a súa opinión, non sei... O que parece é que o comunismo chino opta por unha economía mixta, como a nosa tamén é unha economía mixta, pero só que aquí predomina o sector privado e ali predomina o sector público. Aquí non te podes meter cas empresas grandes e ali non te podes meter co goberno. É dicir, ten unha dirección, o 30% da economía china todavía é pública, pero non é que seña o 30%, é que controla todos os sectores estratégicos. E os de Alibaba quixeron lanzar unha de microcréditos. O goberno pensou que aquilo podía ser unha especulación moi grande e cortou-no, dicir, tú ven para cá e párano. Iso aquí é ao revés. Aquí, se un ministro se lle ocurre tomar determinada medida, como está pasando todos os días, chaman outros, que non sabemos quenes son, pero supoñemos, iso non se vai facer, a reforma laboral ou X reforma non vai ir por aí, ou se non chamante de outro sitio. É dicir, o polo de referencia, o centro de decisión, son dúas modelos mixtos, pero que están noutra parte, claro, non... Eu, por contestar un pouco o de antes, todo iso así moi sintéticamente, porque senón... Hai outro detalle que se ve que en China, por exemplo, para as pequenas empresas. As pequenas empresas chinas fan o que dá gana. É dicir, dous traballadores montan non sei que, pasan a lei polo forro e fan o que lle parece tal. E iso está moi tolerado. Non é legal, pero deixeno. En cambio, cando ven que unha empresa é grande e poderosa, aí aplican a lei. E dicir, bueno, non, mira, tens que empezar a pagar impostos, tampouco que lle poña moito, pero hai que empezar a cumplir, tens unha empresa grande e tal. Iso permite unha gran creatividade e unha gran riqueza de propostas. Todo o mundo fai cousas trangalladas, un tipo que inventa un tractor con non sei que parte, se monta unha empresa de non sei que, eso dalle unha gran vitalidade ao sistema chino hoxe en día. Mentres que aquí ao revés, aquí unha empresa grande vai todo a través dun paraíso fiscal e saltase todas as normativas. Incluso en Estados Unidos vemos ahora que Biden está tratando de poñerlle un tipo ás grandes empresas como Facebook, os mastodontes, que teñen un tipo de imposto menor que o da xente normal, as grandes empresas. E ora o Musk, como se chame, xa lle protestou. É dicir, non son capaces de facelo, ainda que a intención dos demócratas é boa, pero xa se lle están revelando. En cambio, aquí a quen lle poñen as pegas? As pequenas empresas. Xa só que a burocracia, aquí queres montar calquera tontería, non sei que me decía hoxe, para facer pan, un tal, bueno, que tens que cubrir tantos papeles que a leche. É dicir, é un pouco invertido, non? Volvendo un pouco á pregunta anterior, que non me referín a ela, pero bueno, unha cousa que eu teño reflexionado sobre eso, un dos problemas que tivo o que tiño o socialismo no sentido da URSS, non? Da propiedade pública dos medios de produción, é a productividade. É dicir, a productividade non é a mesma, é dicir, a xente aquí porque traballa, porque non lle queda outro remedio, porque dá igual o que crea do sistema. Podes pensar, ser moi crítico con el capitalismo ou tal, pero ti a hora de traballar tens que ir a chollar, porque senón te despiden e tens que funcionar e tens que levar un salario a casa. En cambio, neses países do socialismo tal como se entendía na URSS, había unhas garantías, había unha vivenda asegurada, había unha sanidade ao mellor non moi boa, pero asegurada, había os medios básicos de vida estaban asegurados. Entón, como ti tampouco podías obter grandes beneficios, porque o sistema non era así, nin había o consumo que hai aquí, nin nada,
a xente non se sentía estimulada para traballar, salvo cando se trataba de reconstruir o país. Despois da guerra, sí, fixeron o crecemento da URSS despois da guerra é enorme. Pero cando non hai unha motivación, como na época Brezhnev, que viven medianamente ben, co básico cuberto, pero tampouco hai estímulos para ir moito máis alá. E os seres humanos somos así, se non nos apretan, tendemos a traballar menos. E entón eso contano, pois, eu vi varios exemplos na Alemania do Leste, que había reformas e decía un enxeñeiro: oi, aquí si facemos aquí na empresa podemos producir máis. E a xente cabreaba, se dicía: non, pero deixa as cousas como están, que eso vai nos dar máis traballo, vai nos complicar a vida. Entón provócase unha inercia, unha resistencia aos cambios e unha pasividade, é dicir, baixa o índice de productividade. Entón o país empeza a quedar estancado, que é o que lle pasou a esos sistemas, mentras que o capitalismo avanzou moito nese período desde os anos 60 a hoxe. Entón tivo un crecemento tan grande que, claro, os outros quedaron completamente desequilibrados. Eso, eu creo que hai un problema de productividade nos sistemas eses de economía totalmente pública, que é o que os chinos trataron de resolver e resolveron, porque os chinos traballan como bestias. Como chinos. Como chinos. Como negros. Son as 9. Bueno, pois, moitas grazas por virdes. Espero que os que xa lestes o libro quedarades satisfeitos, e os que non o fixestes, pois animamos vos a que fagades, porque penso que vos ides divertir un pouco. Graciñas, ata a próxima.